Os pais e nais do Colexio Rosalía de Castro de Carril gañaron a primeira batalla, pero non a guerra na que levan meses pelexando. Hoxe arrancaron os traballos pro desdobre da saturada aula de sexto de infantil. Corren a cargo do Concello Vilagarcián logo de que a Xunta aceptase esa demanda. Nisto temos que dar gracias ao Concello, á oficina do alcalde de Rabella, de Alberto Varela, tamén a Paola María, que é a edil de Educación, que con moita celeridade, pois deron os medios necesarios para poder levar isto adiante e que non fose un impedimento. Así que, segundo os seus cálculos, a mediados de xaneiro ese espazo xa estaría preparado. Con todo, o Goberno galego continúa a resistirse a que ese desdobre de espazos se traduza tamén nun incremento de persoal, tal como reclaman as nais e pais, unha petición que engaden consideran máis que lóxica, tendo en conta, ademais, que entre o grupo, composto por 23 nenos e nenas, hai 6 con necesidades educativas especiais. Son 6 actualmente con necesidades educativas especiais e isto fai moito máis evidente pois a necesidade dese profesorado especialista. Polo que avanzan, seguirán loitando. Non nos imos quedar quietos, como ben che digo, a Xunta segue sin darnos os medios necesarios para que este desdobre sea eficaz e a nosa intención é seguir pelexando. Creemos e temos a lei da nosa parte neste sentido e seguiremos loitando pois por eses docentes que realmente é o que se necesita. Non estamos falando de 20, falamos de un profesor, un educador ou educadora que vaya a cubrir eses espazos que son resultantes do desdobramento. Entre as medidas, solicitará unha reunión extraordinaria do Consello Escolar e, chegado o caso, non descartan recorrer o contencioso administrativo. A nivel legal podemos tirar por ir por un contencioso administrativo, pero non queremos chegar a ese punto. Queremos, temos outras ferramentas, como é unha reunión extraordinaria do Consello Escolar, donde terían que acudir tanto dirección do centro como inspección educativa e os representantes dos pais, tratar nesa reunión de mostrar con datos contundentes como informes de necesidades e demais, que sí é necesario cubrir esa vacante. E advirten, seguirán tamén loitando na rúa con novas concentracións en vindeiras datas.